O río Eo estivo do lado dos pescadores na 40 edición da Festa da Troita da Ponte Nova. O río estaba en condiciones idóneas, estaba así un poquito alto, pero bueno, teniendo en cuenta que los peces están sin tocar porque se abre la temporada y tal, pues estaba en condiciones realmente muy buenas en casi todos los tramos. Este ano foi un bon ano, é dicir, o río vai bastante alto. Nos últimos anos iba máis baixo e choveu menos. E, bueno, a verdade que notábase, esperamos que sea un bon ano do salmón. Hoy soltáronselles dous, non se poido collar ningún, pero, bueno, por lo menos hai algún salmón por aí que se poida ver e eu creo que vai haber máis. A cita volveu a ser un ano máis un éxito de participación en número de pescadores. Estamos moi contentos, o tempo acompañounos, os pescadores marchan contentos, truitas, bueno, non é que vayamos a máis con elas, pero bueno, colléronse bastantes, os de mosca seca pillaron, os de lance tamén. Na pesca en categoría de lance, David Delfín fíxose co primeiro posto, mentres que na modalidade de mosca venceu o triplo campeón do mundo coa captura dunha troita de 61 centímetros. A mí me tiene enamorado porque es precioso e tiene multitud de posibilidades e agora encima pues, tiene unha buena gestión. O campeón do mundo, dos veces campeón do mundo e unha vez individual. O sea, collas, pesca moi ben, é moi bon. O tempo acompañou a quen se chegou á localidade de Mariñá como fillo do novelista Miguel Delibes, que quixo desfrutar da xornada de pesca. Está resultando sensacional como todas as ediciones que he venido. Yo vine a Ponte Nova con mi padre cuando tenía 18 años y me acuerdo que saqué algunas truchas y me quedé ya prendado de lo que es el pueblo. Este año han dado un premio a mi canal, que yo me acabo de jubilar en enero, pero han dado un premio al canal Caza y Pesca del que me siento partícipe. A festa comezou o día anterior co pregón de Martín Barreiro. O meteorólogo da televisión española alertou dos perigos do cambio climático que afectan ao río Eo. Caprichosa, rápida e certeira nos seus ataques, sobre todo cando loita o indecible o outro lado dos vosos fíos. Pero tamén vos quero decir que a troita é sensible, e é sensible aos factores atmosféricos e climáticos. En total, capturaronse arredor de 200 exemplares.